O conflito entre as agrupacións de mariscadores de Vila Xoán preto de chegar ao final. Os dous membros da directiva da agrupación de AP, sinalados como responsables de mover as varas que separaban as zonas de marisqueo, presentaron a súa dimisión. La situación está que dimitieron las personas que se le había pedido en la Xunta será la dimisión. Presentaron el escrito de dimisión en la cofradía y eso es como está actualmente. Dos que se pedían y luego una tercera voluntaria. No tenía nada que ver con el tema. Dende a agrupación de A Flote agardaban estas dimisións e aseguran que agora comezarán a negociar para chegar a un acordo. Pues bueno, era o que esperábamos, porque era o que nos queríamos, o que solicitábamos, e bueno, pues a partir de ahora esperar a que formen os órganos novos, as mariscadoras e máis a Xunta Xeral e todo eso, e a partir de aí, pues bueno, empezaremos a negociar para chegar a un entendimento. Non creo que haya problema, penso que as dúas partes estamos pola labor de chegar a un acordo. Eso, esperar, co caso que, bueno, hai que esperar porque hai que organizar os órganos, os novos órganos de goberno, delas, os nosos tamén, porque tal, eso, hai que esperar. O presidente da agrupación non descarta pedir algún tipo de compensación nesas negociacións. Home, evidentemente algo, sí, a ver, non sabemos se ainda temos que reunir para ver que vamos solicitar, pero ou que nos resembren a zona, ou a ver, ou calquer cosa. Pero bueno, eso teño que falalo co meu sector, non son eu que vai decidir esas cosas. Para comenzar as negociacións, é necesario que se complete a directiva da agrupación de AP. Ahora mismo hai que completarla siguiendo la lista que hubo en las elecciones por número de votos, por orden de votos. Si hai algún empate, no sé si tiene que ser, tengo entendido que es la que más tiempo lleve en la agrupación. Si es un caso de empate de votos. O venres comezarán as primeiras reunións para completar os órganos de goberno. Unha vez establecidos, as agrupacións comezarán a negociar para dar por rematado o conflito.